aquela é a ponte de San Xoán. E este é o río Furelos. E aquelo que vedes ali é Melide. E por aquí, onde estou eu, é o camiño francés. E esta ponte, preciosa, é unha das pontes, bueno, que vai dicir un galego, máis espectaculares ou das máis espectaculares do camiño francés a Compostela, é da arquitectura románica, é do siglo XII e é realmente, para min, para o meu gusto, realmente espectacular. Ou, como digo moitas veces, de categoría. Bueno, a ponte é preciosa, pero vos vou contar algo que, ao mellor, moitos de vos, ou algúns, non chegastes a escoitar nunca. Resulta que conta a lenda cos veciños que tiñan serios problemas para pasar o río e, ademais, as pontes que habían feito, pois, ao pouco tempo, destruíanse. Unha cousa parecida a que contamos o outro día en Carboeiro. Entonces, en Carboeiro se falaba que fixeran un pacto co demo. E aquí se dice que os veciños fan un pacto cos mouros. E falan co mouro e lle dicen o da ponte e vaite co mouro, dice, eu fago a ponte, pero a cambio lle pido unha cantidade de monedas de ouro. Acceden os veciños, fai a ponte, pero o mouro, sabedes que os mouros son seres máxicos de Galicia, non? Para os que non son seguidos ou non coñecen. Entonces, resulta que o mouro vai e sabedes que os arcos das pontes se fai, son duelas, é unha clave en calquer ponte. E o moro, unha das pezas, as deixa media tocada para que, ao cabo de pouco tempo, tuvera problemas na estrutura do ponte. E dice, teñen que volver a min, eu sei cal é donde deixo metido o gazapo, e volvo a cobrar. Así o fixo repetidas veces, pero os veciños, que non eran nada tontos, colleron e dixeron, este tipo nos está facendo tal. Seguiron o mouro e miraron donde o tipo deixaba, por decir de alguma maneira, tuneado a ponte. E cando volva a ter problemas na estrutura, os veciños dicen, hai que chamalo, pero hai que dar un escarmento que isto ten que acabar, que se está facendo millonaria conta nosa. Vaite que quentan a pedra que estaba tocada para que fallara, e ven o mouro, e o mouro colle e dice, agora é a miña, retoca a pedra e durante unha temporada, pero a máis botar a man, a pedra estaba ardendo, e dice a lenda, a tradición, que nunha das duelas ou da ponte ten que estar a man do mouro aínda aí gravada. Se vos gusta, compartide, senón eu, cando teña outro conto, outra lenda, vamos seguir divulgando, porque a mí me encantan estas cousas do noso país, porque somos máxicos. E eu me vou con estes peregrinos pola ponta arriba. Hasta logo!